día. Este fin de semana temos unha desas datas gastronómicas marcadas aí en vermello, esa feira do Butelo en Fonsagrada. Moitos chámano o rei da montaña. Costela, sal, pemento, allo... Os ingredientes do Butelo convidan a unha comida copiosa en días de frío e chuvia como o de hoxe. Cunhas poucas patacas e un puño de grelos, o Butelo é o prato ideal para poñer a ton o corpo. O Butelo facíase antigamente para conservar certas partes do porco durante os meses de inverno. O da Fonsagrada é primo do Botelo do Barco e do Botillo do Bierzo. E aínda que é algo diferente, o concepto é moi parecido. Primeiro picas a costela do porco, logo bótase o adobo, con pemento, sal e allo. Ás veces, este recheo tamén leva touciño. Cando a mestura está lista, métese nunha tripa do porco e logo pendúrase e afúmase para curalo. Esta delicia da Galicia Oriental require, iso sí, unha coidadosa preparación. Para degustar o rei da montaña hai que seguir un proceso de cocción que require paciencia e cariño. Hai que envolver o Butelo nunha bolsa de tea antes de somerxelo nunha pota de auga fría. A partir de aí hai que ir cociñando pouco a pouco, a lume lento, mentre se van incorporando as patacas, os grelos, os chourizos e todo aquel acompañamento que se queira engadir. Ten que cocer 1 hora por cada kilo de peso, polo que podemos falar d'1 hora e media no fogón como mínimo. O Butelo da Fonsagrada e os seus primos ourensáns e bercianos teñen cada en súa festa de exaltación. Nestas citas reivindícase un produto que se fixo ao longo dos séculos e que agora, máis que nunca, segue a encher bandullos nas frías tardes do inverno. Paciencia e cariño, se escoitaron para elaborar este manxar. Non hai un xantar como tal, o que haberá este fin de semana nesa festa, pois unha carpa xigante onde se poderán mercar estes produtos. Unha data que sempre coincide co fin de semana alba anterior ao entroido e estamos a ver como, claro, non paran de elaboralos, non? Non paran, compañeira, aquí están xa a pleno rendemento nesa previa da feira do Butelo. Teño por aquí a Carmen que leva toda a mañá embutindo. Carmen, moi bo día, cal é o segredo deste embutido? Pois o que leva dentro. O recheo sempre o millor. Cal é a diferencia, pois, por exemplo, co Botelo de Valdeorras ou co Botillo do Bierzo? Pois os mesmos ingredientes. Que leva? Contanos. Leva costilla, leva pieles, leva allo e pimentón dulce e picante. Non leva outros aditivos. E tripas, pois... E a tripa do cero. E con eso xa está temos feito o Butelo, non? Sí. Con eso, bueno, adobar... Ahora falaremos do proceso. Claro, isto despois hai que metelo na pota. Dicíasme antes por aquí que íbamos dar algún truquiño para cociñalo. Como fas ti na casa? Bueno, eu na casa boto nunha bolsiña de plástico. En bolsiñas da fruta, mellor, que as outras rompen. E metémolo nas bolsas de plástico, cocémolo sobre 2 horas, a fuego lento, a fuego así lento, e xa está listo. Unhas naviciñas, uns garbanzos e unha pataquiña. E a comelo. Pois moitas gracias, Carmen, deixoche por aquí que sigas embutindo, compañeiros, e agora pois vou falar con Rubén, que o teño por aquí. Dicíamos que estades xa a pleno rendemento, vemos os traballadores como están a embutir. Cal é o seguinte paso? Vale, vamos a partir da base que aquí o fundamental é a materia prima que traballamos. Despois de comprar unha materia prima da máxima calidade, adobar con ingredientes auxiliares, sea un pimentón, allo, como acaba de comentar a miña compañeira, que é fundamental. Logo veño o seguinte proceso, que é embutir en tripa natural. Posteriormente pasa ao fumadoiro, donde afumamos con leña de carballo. E logo pasa a un secadoiro natural, donde temos un control de humedade e temperatura, posto que estamos nun marco importante, excepcional, como é a Fonsagrada, a 1000 metros de altitude, e que as temperaturas frías, con frío seco, nos permite sacar un produto de máxima calidade. Estamos vendo, bueno, por aquí como os colgan para ir a ese afumadoiro. Víamos antes tamén que estaban a pinchar a tripa. Sí, porque é fundamental que non conteña aire no interior, posto que se leva aire, pois ao final o produto acaba se oxidando. Falamos de ingredientes que son moi delicados, como é a costela e máis o coiro do porco, e para iso é fundamental que o produto non leve aire e vaya todo compacto posible.
Pois moitas grazas, Rubén. Compañeiros, pois con esta imaxen, pois despedímonos nós, convidando a que todos os que nos están a ver veñan a Fonsagrada este fin de semana, pois a degustar este butelo nesa feira do butelo da Fonsagrada. Grazas, Alba. Pois que interesante coñecer aí os segredos da elaboración deste manxar e ollo porque esta festa do butelo en Fonsagrada non é a única cita gastronómica que temos esta fin de semana, non? En Lalín están cos días